proclamar no nome do meu señor a entrega de 6 doncelas que corresponden a esta vila e que, según o acordado, deberán ser 3 doncelas nobres e 3 plebeyas. Rei de León, Galicia e Asturias, ordeno a vila de Betanzos a entrega de 3 doncelas nobres e 3 plebeyas a Yusuf Amar, enviado do califa Abdel Rahman como imposto a pagar pola nosa casa e coroa. Asinado, Rei Mauregat. Nobres e vasallos da vila de Betanzos, a nosa obriga como servos do Rei Mauregato é a de entregar este tributo. Señor Yusuf Amar, en nome da vila de Betanzos, fagos entrega das doncelas que nos corresponden como pago ou como acordo entre o noso señor o Rei Mauregato e o voso califa. O campesino diríxese a Yusuf e ofrécelle diñeiros e deixa libre a súa filla. Señor Yusuf Amar, deixade libre a miña filla e todo o que teño. Tomade este diñeiro que os ofrezo e todo o que teño. Procede de todos os meus bens que vendín para poder liberar a miña filla. Virán a ofrecerme cartos cando eu só obedezo o meu señor o califa de Córdoba. Fora de aquí! Pois prefiro ver a porta a que sexa deshonrada polo califa. Señor Yusuf Amar, en nome da vila de Betanzos, exixo que liberedes as doncelas que tedes na torre de Peito Burdelo. Ben sabedes que eu só obedezo ao meu señor o califa de Córdoba. Marchadevos! Pois teredes que loitar. Pobo de Betanzos, ás armas! As armas. Perseguíndoos ata Pontevedra. Nesta pelexa, Ulloa mata a Yusuf. Esta loita leva o nome da Batalla das Figueiras ou Rescate das 100 doncelas. Os irmáns Figueroa foron agasallados por outros reis de Castela e León e, como mostra da súa valentía, levan no seu escudo de armas 5 follas de figueira. Betanzos foi liberado!
en San Martín del Rei Aurelio en Asturias e en Betanzos, en A Coruña. Ainda que hai outros sitios de España que se celebra, pero con outro nome.